É necesario reflexionar sobre como desenvolver unha intelixencia artificial confiable a nivel ético e xurídico. Está preparada a legislación para afrontar este reto? Que desafíos morais nos trae a IA? Hola Martín. Hola Julia, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Encantada. Encantado, por fin coincidimos. O sea, somos compañeiros de de grado. No caso da inteligencia artificial, eu sempre apelo ao seu nacemento, á conferencia de Dartmouth no 56, onde un conxunto de científicos se reuniron para falar deste tema e o seu propósito, como podemos conseguir máis fondos. E pensaron que o nombre de inteligencia artificial era unha boa etiqueta para eso. Tuveron un gran éxito no marketing e creo que a etiqueta de inteligencia artificial promete máis do que realmente está facendo hoxe. O termo é bastante caído porque se ven intelixencia está definida pola RAE como a capacidade de entender e comprender. Artificial, o adxectivo que se lle pon, é a creación por parte dunha persona humana de algo ou o produto creado por unha persona humana de xeito artificial. É algo que é falso, que non é natural. Eu aí son máis escéptico. Creo que é un término excesivo. Sobre todo a inteligencia artificial, sí. Non hai a día de hoxe ningún sistema de inteligencia artificial que sexa capaz de comprender. Vouche dar un pouquiño a razón, porque sí que é certo que unha vez lín a un artigo de Irene Vallejo e que dicía que lle parecía excesivo o termo intelixencia para a inteligencia artificial, como tamén lle parece excesivo pois o termo memoria para os archivos, os documentos do ordenador, cando se gardan, porque como que é algo só das persoas. Un pouco se pensamos nos humanos, digamos, a nosa inteligencia, vemos que cun número relativamente pequeno de estímulos podemos empezar a facer esas tarefas intelixentes, pero eso non pasa na inteligencia artificial. O que necesitan son cantidades enormes de datos, cantidades enormes de capacidade de cómputo, que implica un gran consumo enerxético. Se explotan moi ben non me gusta chamarlle debilidades, senón as características do ser humano, para non conseguir que nós, como sociedade, como seres humanos, nos desenvolvamos nunha vida plena. Aí o gran exemplo que se pon é o do scroll infinito, por exemplo, como eso nos explota a nosa sesgo que temos de buscar información novo e nos engancha completamente. Pois é ben certo que a intelixencia artificial pode crear riscos ou desafíos. O regulamento que sacou o ano pasado a Unión Europea intenta mitigalos de algún xeito e para intentar paliar eses riscos pois pon moitos requisitos que deben de cumplir os sistemas. Un deles é o da transparencia, de que se saiba que estamos interactuando cun sistema que non é real, que a voz non é real, que a imaxe que estamos vendo non é real, pero claro, a min o que máis medo me dá é que, os da nosa xeración ou xeracións anteriores, creo que vamos ter, obviamente, esa capacidade, pero os nenos, dame medo se empezan a acostumbrar a determinadas funcionalidades de algúns aparatos que utilicen estes sistemas de intelixencia artificial e que eles non saiban diferenciar. E eu sí que vexo un risco nese sentido de que cada vez a inteligencia artificial nos lo pon máis difícil para distinguir o virtual ou artificial ou generativo do real.
a Unión Europea foi pioneira cando sacou un regulamento que trata dunha maneira bastante completa de regular os sistemas de intelixencia artificial. É certo que parte de catalogar os sistemas por risco, entón hai basicamente 4 niveis. O primeiro sería un nivel de risco totalmente prohibido, o sea, hai sistemas de inteligencia artificial, poderían ser o de recoñecemento biométrico por rasgos da nosa personalidade ou por raza ou para catalogarnos segundo o noso xénero ou as nosas creencias religiosas, que eso estaría prohibido. Despois hai outros sistemas que están moi perfectamente regulados, que serían os de alto risco, afectan directamente ou ben a seguridade ou ben a saúde ou a dereitos fundamentais das persoas. Entón, hai que ter como especial cuidado e exíxense moitísimos requisitos de implantación e de supervisión destes sistemas. Despois habería un terceiro nivel que serían sistemas de inteligencia artificial de risco limitado. Aí entrarían sistemas tipo ChatGPT como de uso xeral ou os chatbots ou así, e despois uns de risco moi baixo. Concordo que son pasos positivos, pero teño dúas preguntas ou dúas críticas sobre ese modelo. O primeiro é, claro, a inteligencia artificial é algo totalmente globalizado. Entón, non son xurista, pero sí me gustaría saber a túa opinión sobre que impacto pensas que pode ter unha regulación que afecta sobre todo ao ámbito europeo, dentro da Unión Europea, con empresas que a maioría delas non son da Unión Europea. E a segunda pregunta é, co tema do enfoque basado en riscos, se están dando casos de usos de ChatGPT, como chatbot ou calquera deles, sobre xente que usa de consultores por ter problemas de saúde mental. Entón, xa se teñen dado casos de incitar os suicidios ou incluso a automedicación. Claro, aí para min a línea entre alto risco... Que afecta a saúde ou non, sí, totalmente de acordo aí. Pero, bueno, empezando pola primeira pregunta, que hai que puntualizar dúas cousas. A primeira é que se ven a meirande parte das empresas tecnolóxicas a nivel mundial non están radicadas aquí en Europa. No momento en que hai un produto desas empresas, un sistema que está implantado na Unión Europea que se utiliza por persoas de aquí, xa se lle pode aplicar o regulamento, dá igual que a empresa este en Silicon Valley. Respecto á segunda cuestión, a verdade é que concordo contigo, porque eu cando empecé a estudar os sistemas de inteligencia artificial e vin que os tipo ChatGPT, os chatbots e así, eran de risco limitado, pois eu dicía, pois para min poden ser de risco alto. Hai un código de boas prácticas que, en principio, ten que axudar as empresas a implantar todos estes requisitos. Non coñecía o código de boas prácticas. Alégrame saber que as empresas o firmaron. Que se firme tan rápido tamén a min dame que pensar, porque inmediatamente se emitiu un comunicado por parte de asociacións de creadores e de autores de todo o mundo dicindo que non estaban de acordo con este código de boas prácticas, porque para eles non estaba exixindo o que lles tería que exixir a estas empresas. Ten 3 capítulos este código, un dedicado á seguridade, outro a transparencia e outro a cuestións de copyright, de dereitos de autor. E para eles, pois non se lograban implantar ben os esforzos que teñen que facer as empresas para cumplir coa normativa toda de copyright, ou que non chega a compoñer esa frase para ser transparentes de, pois, isto é creado por inteligencia artificial. Bueno, pois, eso igual non chega. Aí vin como dúas aproximacións ao problema. Unha parte máis de
da creatividade do artista, pero tamén o vexo un pouco no ámbito laboral, de como afecta a esa protección dos traballadores. Imaginemos un sistema de inteligencia artificial que se entrena a partir das imaxenes dun camarero, dunha camarera facendo a súa labor. O regulamento eu creo que peca de ser moi escueto no tema do copyright. Só menciona ao redor do artigo 50, 51, que se deben de preservar os dereitos de autor. Creo que isto vai dar un paso, un salto importante nos próximos meses, porque en Estados Unidos xa empeza a haber casos que están chegando aos tribunais e un deles quíxose, por parte da tecnolóxica, arreglar por medio dun acordo extrajudicial cos autores que a demandaran. Cando se chegan estes acordos extrajudiciais en Estados Unidos, comprendo que se van, pero sempre me escaman un pouco. Claro, como son empresas con un músculo financiero tan forte, e ademais, a maioría delas teñen moita liquidez. Como temos tantos cartos, se hai algún desto, o arreglamos con cartos e imos seguir facendo, en certo sentido, o que queremos. Respecto a outro lado que comentabas sobre a sustitución, de traballadores, por un lado creo que estamos nun cambio de paradigma da sociedade, como houbo igual na Revolución Industrial, no que haberá algúns traballos que se vayan a apoiar máis na IA, pero eu quero pensar que non é para que desaparezan eses traballadores. Como profesora, que eu poda, non sei, de algunha maneira utilizar a inteligencia artificial para as faltas dos estudantes ou a asistencia me sexa moitísimo máis fácil de xestionar. Sí que me parece perigoso que están facendo algunhas empresas, sobre todo cos artistas, cos que máis contacto teño e cos actores e actrices de voz, teñen que pelexar porque se engadan cláusulas aos contratos para que non se utilicen sen o seu permiso as súas grabacións, as súas voces, para usos de inteligencia artificial. Eu creo que necesitamos incluso dar un paso máis sobre repensar o que son os dereitos de autor. O concepto de autor que temos hoxe en día desa protección de datos non leva así desde o principio. Se non recordo mal, esta idea apareceu fundamentalmente no Renacemento, cando aparece esa idea do artista, con nome e apelido dese selo. Pero se hai outro concepto de artesano, dese de o traballo ben feito dos traballadores, que eso creo que tamén hai que protexelos, que non é só esa idea do artista cultural, senón máis cotidiana esa protección, na miña tarefa como camarero. Dentro da nosa lei de dereitos de autor temos como unha primeira parte máis dedicada aos autores e outra dedicada, chamanse dereitos conexos, entre eles os artistas, que tamén teñen dereitos morais da integridade da súa interpretación, de paternidade, e dereitos, por outro lado, patrimoniais. No dereito moral á integridade, de que se preserve a súa interpretación, eu creo que aí tamén cabería que non se fagan manipulacións. E outro tema que quería apuntar é que, a parte dos dereitos de autor e dos dereitos dos artistas, están os dereitos da personalidade. Protexen, entre outras facetas, a imaxe ou a voz dunha persona por sí mesmas, por ser identificativas desa persoa. Certo que tamén se permiten as autoridades, xa sexa policía ou autoridades nas fronteiras, utilicen estes sistemas para o control de entrada das persoas, o análise de quen pode entrar máis nun perfil de delincuente. Publicáronse nas novas varios casos de sistemas de inteligencia artificial que se estaban implementando para esas tarefas, con problemas serios, con problemas fundamentalmente de sesgos. Se entrenamos con datos sesgados, o resultado vai ser sesgado. Foron famosos un caso nos Países Baixos sobre unhas subvencións que se daban a familias refuxiadas, predicían a probabilidade de cometer un fraude. As familias máis vulnerables eran sistemáticamente investigadas. E non é porque foran
necesariamente onde había máis probabilidade de delincuencia. Claro, entonces eso está creando un sesgo e ten uns riscos desde o meu punto de vista grandes. Non temos a tecnoloxía suficientemente madura para poder analizala e testeala e implementala nese tipo de cousas. Claro, creo que se necesitaría máis tempo e moitas veces as tecnolóxicas queren ir moito máis rápido do que se debería. A ver, eu creo que detrás deses sesgos que teñen os sistemas, obviamente están os nosos sesgos. Saliron varios documentales, está estudiado como as tecnolóxicas empregaron estudios en psicoloxía para facer os sistemas máis adictivos. Unha das cousas que buscan, sobre todo en redes sociais, é que pasemos o máis tempo posible conectados ás redes sociais, que é como monetizan. Eu son escéptico con que eso vaya mellorando, porque adoita chocar cos intereses das empresas. Bueno, si eu igual teño pouca fe en que se non, económicamente non é tan rentable non se faga. É unha evolución que xa non se pode parar. É como cando nos anos 70 empezábanse a utilizar os ordenadores e empezaban tamén a implementarse bases de datos de sentenzas que axudaban moitísimo na búsqueda de casos similares. E claro, antes ti tiñas que ir aos Aranzadi, que eran unos tomos enormes, e buscar sentenzas e buscar leis, que che levaba moitísimo tempo. Eu creo que dentro de uns anos diremos como non utilizaremos pois un sistema que nos axude con inteligencia artificial a buscar os casos máis relevantes deso. Comprendo que desde o punto da vista de eficacia, e eso aforra moito tempo, pero eu atopo unha tarefa moi formativa. Xa dicía Russell, as tarefas aburridas están condenadas a ser feitas por máquinas. O meu temor é que esa parte formativa máis rutinaria, máis que senta as bases de tal, acaba desaparecendo e acabamos tendo un efecto contrario, de que a inteligencia artificial nos poida facer máis rápidos, pero digamos menos sabios, menos competentes. Bueno, pois recollendo esta última idea túa, a ver se así como conclusión final, eu creo que sí que poderemos chegar a un consenso igual coa inteligencia artificial de non cesar no noso empeño de seguir pois buscando as nosas fontes ou escribindo os nosos artigos, por favor, pero sí pois apoiándonos nela. Estamos nun momento de gran fascinación pola inteligencia artificial. Desde a filosofía vemos que saber acotar esa fascinación para precisamente non caer nunha perspectiva crítica e usar que isto é a superinteligencia. O tema é enseñarlle ás xeracións máis pequeniñas que o saiban facer tamén, que espero que saibamos pois transmitirllo. Eso creo que é un gran reto que temos que abordar. Bueno, Martín, a verdade é que foi un placer falar contigo, conversar contigo sobre inteligencia artificial. Eu creo que todos estes temas dan para moito máis e darán para moito máis no futuro, así que supoño que dentro duns anos pois teremos que seguir conversando disto ou noutro momento sobre calquera outro destes temas. Sí, efectivamente, un dos temas máis vinculados é o da Xenda 2030.